a construción neoliberal da Unión Europea, a pesar desta Carta de Dereitos Fundamentais, onde se recoñecen moitos dereitos das persoas, estáse construindo en contra das persoas e deixando de lado esos dereitos que se recoñecen na Carta Fundamental de Dereitos da Unión Europea. A hipocresía chega a tales extremos que nos están permanentemente dicindo que hai que reducir os orzamentos públicos e en detrimento da sanidade, dos servicios sociais, do ensino, dos servicios públicos, pero, por outro lado, a Unión Europea, para o marco financiero 2021-2027, está priorizando o gasto en defensa. Está priorizando e ten como obxectivo fortalecer a defensa, é dicir, sacar diñeiro público para a industria militar e para o avance do militarismo. Daqui a 10 anos, solo de maneira directa vanse ir 100.000 millóns de euros para o militar. 100.000 millóns de euros para o militar. É dicir que iso é de maneira directa, porque agora mesmo estáse discutindo tamén no Parlamento Europeo o que lle chaman o mecanismo Conectar Europa, que é como se van invertir os cartos en infraestructuras. E tamén aí vai ter prioridade aquelas vías de comunicación, estradas, ferrocarril, etc., que podan ter un doble uso civil e militar. Creo que isto non o podemos tolerar. Creo que temos que estar moi activos e moi activas para cambiar esta Unión Europea, que o único que fai é avanzar coas políticas de austeridade, alimentar o autoritarismo, os gobernos autoritarios para combatir a movilización social e alimentar, en definitiva, o fascismo. Despois dicen que están moi preocupados polo avance da extrema dereita e do autoritarismo. Pois que cambien as políticas a favor da ciudadanía, a favor das maiorías sociales, a favor das persoas, en definitiva. Estas todas normas estánse introducindo, como digo, pasiño a pasiño, para obligar a destruir o público, as conquistas sociais, en definitiva, os dereitos que con tanto esforzo foron conquistados por moitos e moitas dos que estades aquí e cos que nos preceden tamén, e posiblemente temos ahora mesmo a obriga de loitar con uñas e dentes para non deixar un futuro peor do que herdamos nós, non? Decir tamén que todas estas normas están obligando, porque nos deixamos, claro, quen goberna, a facer reformas constitucionais para garantizar os privilexios do neoliberalismo, os privilexios do gran capital, non? Reformas laborais, a reforma das pensións tamén é un exemplo máis de todo isto. A primeira conclusión leva por título Muller, pensións e dependencia. Como nos ensina a ver a economía feminista, en todas as sociedades humanas, as mulleres traballan máis horas que os homes. A suma do traballo retribuído de mercado, traballo doméstico, traballo reprodutivo e traballo de coidados que realizan as mulleres é superior a dos homes. As contas satélite do traballo doméstico cuantifican unha parte, mais non toda esta diferenza. Porén, os ingresos das mulleres, tanto salariais como procedentes de actividades empresariais, son inferiores aos dos homes. E o patrimonio posuído polas mulleres é moi inferior ao dos homes. Os menores salarios tradúcense en cotizacións sociais inferiores e dan dereito a pensións máis baixas. Os homes e o capital ignoran o enorme volume de traballo non retribuído realizado polas mulleres. O sistema público de pensións reflicte esta ignorancia. Para acabar con esta discriminación é necesario socializar parte do traballo non retribuído, desenvolvendo servizos públicos universais de atención ás crianzas de 0 a 3 anos con ampla cobertura horaria, creando un servicio público de atención ás persoas dependentes de cobertura universal e gratuita, que favoreza a atención domiciliaria e só, en segundo lugar, a apertura de prazas residenciais. A universalización dos comedores escolares gratuitos e, a medio prazo, de comedores de empresa.
Igualar a taxa de actividade das mulleres coa dos homes. A taxa de actividade feminina continúa a ser un 10% inferior á masculina. Que os homes asuman a parte do traballo non retribuído que lles corresponde, para o que será necesario establecer permisos de paternidade da mesma duración que os servicios de maternidade e obrigatorios. Reducir a xornada de traballo e igualar a duración do tempo de traballo de mercado masculino e feminino. Introducir no sistema educativo materiais e contidos de promoción do reparto igualitario do traballo doméstico. Políticas de igualación salarial e cotas. Introducir na negociación colectiva a cuestión da igualdade salarial real e unha política de cotas que iguale a porcentaxe de mulleres en postos de responsabilidade. Recoñecer como tempo cotizado os períodos de abandono do mercado do traballo como consecuencia do traballo reprodutivo ou do cuidado a persoas dependentes. Bueno, bons días. Estou un representante dos xubilados do Sindicato Obrero Galego, gracias á organización. Son gandeiro, fun gandeiro, son xubilado, e como podedes entender, pois a miña profesión foi traballar terra e producir alimentos. Entón, o de ler non vai ser o meu, pero espero que me entendades. Di aquí, reparto de capitalización. No sistema de reparto a cotizacións sociais, o ingreso proceden dos orzamentos xerais, impostos, financiación ás pensións públicas. Este sistema recibe tamén o nome de sistema de solidaridade entre xeracións, pois basease nun pacto que se estende no tempo. As xeracións das persoas activas financian cos seus impostos a formación das máis novas e coas súas cotizacións sociais as pensións das persoas xubiladas. En definitiva, o sistema de reparto ou solidaridade recoñece a achega que cada xeración fai á súa actividade económica e á sociedade en dereito que desas achegas se deduce a gozar dunha parte do produto social despois da súa xubilación. Como parte das políticas procapitais e por financias propias da revolución conservadora desencadeada por Augusto Pinochet, Margaret Thatcher, Ronald Reagan, a situación de goberno do capitalismo internacional propoñen sustituir o sistema de pensións de sistema público de reparto hasta onde fora posible por fondos privados de capitalización. Rexeitamos os fondos privados de capitalización. Non son un sistema de protección social, senón un instrumento para desenvolver mercados de capitais. B. Crea un estado de benestar dividido entre unha minoría que pode realizar achegas periódicas importantes e acumular un gran volumen de activos financeiros, e a minoría de traballadores e traballadoras que non teñen capacidade de aforro. C. Contribuíron aos procesos en curso de financiarización da economía capitalista e de gobernos da sociedade polas finanzas. O sistema de reparto son principais instrumentos da loita contra a pobreza entre as persoas maiores. Son unha conquista de actividade humana que non permitiremos eliminar. Operaremos con todos os sistemas de sustituir o sistema de reparto por fondos privados de capitalización. As pensións galegas son inferiores á media da pensión estatal, as segundas máis baixas de todo o Reino de España despois das extremeñas. A poboación galega é unha poboación envellecida como consecuencia da dependencia económica e a emigración endémica que provoca. O noso país
asiste a un marcado débalo demográfico e o saldo vexetativo é negativo desde 1988. Correxir estas tendencias exixe a recuperación de soberanía, especialmente económica, para poder desenvolver actividades creadoras de emprego que produzcan bens e servicios, social e ecolóxicamente útiles, con salarios dignos, bases de cotizacións sociais superiores ás actuais e no futuro de pensións suficientes. O envellecemento da poboación só se poderá inverter previa recuperación dos sectores económicos, hoxe privatizados e centralizados en Madrid. En primeiro lugar, o financeiro e o enerxético. Defendemos a constitución dunha empresa pública galega que xestione as grandes infraestructuras enerxéticas, hidroeléctricas, térmicas e parques eólicos, e lidere a transición a un sistema máis descentralizado e de cero emisións de carbono. A creación dunha banca pública galega serviría como potente instrumento para desenvolver unha política económica ao servizo da maioría social e non do lucro privado. É necesaria unha política de xestión integral do territorio para desenvolver as capacidades de produción agrícola, gandeira e forestal. Política que debe incluir a transformación da produción en toda a cadea de valor. A curto prazo, a Xunta de Galiza deberá establecer complementos para as pensións máis baixas, entre elas as das persoas que cotizaron no réxime agrario, como existen noutras comunidades autónomas. A longo prazo, a existencia de pensións baixas só corrixirá cunha política económica que permita crear emprego en actividades produtivas de bens e servicios social ecolóxicamente útiles e con salarios, só se conseguirá con salarios dignos. Moitas gracias. As reformas de 2011 e 2013. A reforma do Sistema Público de Pensións aprobada polo Goberno de Rodríguez Zapatero en 2011 eliminou dereitos adquiridos das traballadoras e traballadores. Atrasou a idade de xubilación dos 65 anos aos 67. Endureceu os parámetros para o cálculo das pensións iniciais, porcentaxe da base reguladora por ano cotizado e número de anos que se terán en conta para o cálculo da base reguladora. Creou o factor de sostibilidade que reducirá as pensións iniciais en función do aumento da esperanza da vida. A reforma do Sistema Público de Pensións, aprobada polo Goberno de Mariano Rajoy en 2013, extremou o ataque contra os dereitos de traballadores e traballadoras iniciado por a reforma de 2011, ademais de pôr en peligro o mantemento do poder adquisitivo das persoas xa pensionistas. Adiantou a aplicación dos factor de sostibilidade a 2019. Introduciu un índice de revalorización das pensións que fará que as pensións suban por debaixo do IPC durante décadas, producindo que as persoas pensionistas sexan cada ano un pouco máis pobres. En consecuencia, desvinculou o aumento das pensións de evolución dos precios. Exiximos as derogacións das reformas das pensións de 2011 e 2013 e a recuperación do vínculo entre a suba anual das pensións e o IPC. Ademais, exiximos a derogación da reforma laboral de 2012 que serviu para debilitar as traballadoras e traballadoras na negociación colectiva e baixar os salarios. A diminución da participación da remuneración total das persoas asalariadas do PIB é a causa principal do descenso das cotizacións sociais. Por último, exiximos unha reforma fiscal radical para achegar os ingresos fiscais á media de Unión Europea do 28. Facer que as tecnolóxicas, bancos, grandes empresas e grandes patrimonios contribúan segundo o principio de progresividade. Moitas gracias.
A min tocame falar, para pechar este ciclo, das conclusións sobre o Produto Paneuropeo de Pensións Individuais, o PEPP, que presentou a ponencia o profesor Xavier Pérez Dávila. No mes de xullo, a ponencia ten como título non ao Produto Paneuropeo de Pensións Individuais e si as pensións públicas en Europa. No mes de xullo, a Comisión Europea do Parlamento Europeo aprobou a proposta da Comisión Europea un regulamento para un produto paneuropeo de pensións individuais, PEPP. Os obxectivos do PEPP son, segundo recolle a proposta da Comunidade Europea, 1. Promover un mercado único de capitais, segundo se afirmaba no Plan de Acción da Comisión para a creación dun mercado de capitais de setembro de 2015. 2. Promover a innovación financiera, promover unha contorna que estimule a innovación no sector de produtos financeiros. 3. Estimular o investimento en activos de alto risco, instrumentos derivados semellantes aos que causaron a crise financiera de 2007. 4. Transferir o risco dos activos ás traballadoras e traballadores europeos, canalizar cara aos mercados de capitais máis aforros dos hogares e garantir que os consumidores sexan plenamente conscientes dos elementos chave do produto. E quinto, abrir un novo espazo de valoración para as empresas financeiras, bancos, compañías de seguros, sectores de activos, fondos de pensións, de emprego, empresas de investimento. A Comunidade Europea propónlles aos Estados membros o establecemento de desgravacións fiscais as achegas ao PEPP. Estas desgravacións son moi regresivas, xa que benefician as rendas máis altas e reducen os ingresos da facenda pública. A Comunidade Europea renuncia a garantir pensións públicas suficientes. O aumento dos aforros adicionais destinados á xubilación podería mitigar as repercusións dunhas pensións máis baixas dos réximenes públicos nalgúns Estados membros. As pensións complementarias poderían desempeñar un papel chave nos ingresos por xubilación, en particular cando as pensións públicas poderían ser inadecuadas. Rexeitamos o PEPP, o sea, o Produto Paneuropeo de Pensións Individuais, como un paso máis na guerra de posicións por substituir un piar básico dos sistemas de protección social que son as pensións públicas de reparto, por un instrumento financiero que favorecerá as grandes empresas financeiras, que xestionarán os fondos privados de capitalización. Promoveremos a colaboración de todos os povos europeos en contra do PEPP e todos os produtos semellantes xa existentes ou que se creen no futuro. Moitas gracias.